Imos comezar coa primeira palestra desta segunda xeira sobre a lingua galega. Nesta mesa imos tratar a temática do galego na rede, intentando tocar diferentes puntos como a situación actual e a presenza que ten a nosa lingua na internet, moito máis elevada do que en realidade podemos imaginar. E tamén diversos recursos en galego que se poden atopar como ferramentas para o traballo, entretemento e outros ámbitos. Para isto contamos coa presenza de dous grandes coñecedores do eido. Pedro Silva é un vilagarcián que traballa como administrador de Blogaliza, o principal servicio de hosting gratuito de blogs escritos en galego. Tamén participa na organización do Achegarte, que é a feira cultural que sustituiu o Culturgal cando a Xunta acabou con el. Tamén nos acompaña Berto Yáñez, natural do Vicedo e fundador do web Chuza e de Aduaneiros Sen Fronteiras. Tamén é coordinador da Navalla Suíza e do recente Eu Falo TV, proxecto de documental colaborativo que tenta crear unha historia colectiva sobre a lingua galega dende o punto de vista dos falantes.